de novo un pleno no Parlamento, no que Patrite C volvo estar no centro do debate político. As sensacións que temos despois deste pleno parlamentario son contradictorias, non? Por unha parte, vimos a un presidente da Xunta refugando completamente o debate, unha vez máis, non respostando aquilo que se lle preguntaba, intentando instalar unha bronca política diante de un tema que realmente pois, non é unha cuestión partidaria, unha cuestión que afecta aos dereitos das persoas e a capacidade das persoas de curarse e afecta a como se xestionou todo este asunto, que se xestionou de unha forma que foi absolutamente ineficiente, absolutamente insensible, de unha forma que nos decimos que foi moralmente inaceptable e que a xuízo da Fiscalía tamén foi penalmente criminal a forma de xestionarlo. Sobre iso se lle preguntou o presidente da Xunta e sobre iso non contestou absolutamente nada. É pouco alentador que a estas alturas non se queren recoñecer os erros. E por outra parte, vimos de asistir á aprobación unánime por parte da Cámara dunha proposición non de lei que foi presentada desde a plataforma a través dos grupos parlamentarios de oposición referente á non dispensación de tratamentos aos reclusos e reclusas nos penais da comunidade autónoma. Situación realmente grave, situación recoñecida como problemática polo propio fiscal superior. O propio fiscal superior ven de dictar un decreto de arquivo de diligencias iniciadas a respecto disto, do que establece que a Consellería non pode inhibirse deste asunto e que a Consellería debe dar resposta. Para a nosa satisfacción, hoxe o Grupo Popular decidiu apoiar finalmente esta proposición non de lei que nos presentáramos. Ben é certo que despois de que foi rexeitada polo Grupo Popular en comisión e que foi esta mesma proposición votada en contra polo Grupo Popular hai escasamente 3 meses tamén en pleno nesta Cámara. Queremos supoñer que isto significa o principio de unha rectificación nas políticas e actitude do Partido Popular de Galicia respecto do tema de Patrite C. En esa medida, nos abrenos unha porta de esperanza.